facer parte dunha celebración tan extraordinaria como esta. Grazas por ter contado comigo. Unha celebración extraordinaria non só polo número de velas sopradas, que tamén, pero sobre todo por ser a vez unha ocasión histórica e ao tempo tan entrañable. Luz Pozo Garza, referente literario e ademais modelo de muller escritora para tantas xeracións, combina no texto que vou ler, combina con toda a sutileza, elegancia e equilibrio dos que só ela é tan mestra. A un tempo o amor e a nostalgia, os escenarios de Galicia e o cosmopolitismo, referencias cultas e xestos de tenrura, intimismo do eu e luz da segunda persoa, intelixencia do concepto poético e musicalidade absoluta, versos medidos con mestría, ritmo finísimo, simbolismo clásico e a imaxinaría dun sensualismo saudoso. Este poema, pertencente a unha das súas últimas entregas, traenos a unha luz que demostra estar máis vixente e en forma ca nunca ben pasados os 80. É testemunho da súa curiosidade intelectual, da súa exixencia creativa e da súa mestría a través das décadas, descoñecendo os óxidos do tempo. Podo consideralo representativo da súa longa, impecable, soberbia obra, tanto en canto recolle algúns dos seus temas, tons, recursos e calidades habituais. Por iso é tanta honra tratar de poñerlle hoxe voz dende a admiración e o afecto. Como naquela rosa sempre ilesa de tanto amor, transito polos parques remotos deste inverno en Dublín. E séntome a ler un bello libro, Rose upon the Road of a Time, na saudade de Yeats ou na paixón azul de Lady Gregory para os días de asombro. E lémbrome dos días máis felices no parque de Castrelos. Asumimos no tempo a lisura dos soños que son a propia vida. Aquela rosa humilde que florece na sombra para nos dar luz. Rosa vermella, rosa de pétalos tristísimos, rosa tan abatida como este solpor celta. Ti podías cambiar o destino das aves. Ti podías cambiar os ocasos feridos. Ti podías cambiar as follas dos outonos nos vieiros amados pola rosa insumisa que nos salve da morte. Ti podías, amor.